Estaba eu dándolle voltas aquí a isto que dixo a RAE, no? De que se lle pode chamar a Sanxenxo Sanjenjo porque é a forma, como lle chamou, tradicional, entonces podeselle chamar así, e así é como hai que dicir. Pois eu quería dicirlle, mirade, os da RAE, aquí en Galicia, tradicionalmente, ao que fora presidente hasta fai pouco, Alberto, non sabedes, Alberto Núñez Feijóo, tradicionalmente chamase gaseosas. Entón estou pensando eu que nos documentos oficiales el poida poñer Alberto Núñez Feijóo, pero cando se fale del de versión falada por nos medios de comunicación e nestas cousas, pois que dixan o presidente do Partido Popular o gaseosas, e isto é a forma correcta, non? Porque tradicionalmente chamoselle así. A ver, con todos os meus respetos, non pensedes que o gaseosas é un calquera que anda por aí tirado bebendo gaseosas, non, a xente non se emborracha con gaseosas, é o nome dunha prestigiosa fábrica de gaseosas, que é tamén unha bebida moi tradicional para xuntar co viño cativo, con noso viño. Ao viño do meu home non lle botes gaseosa porque te bota da casa, pero para o viño cativo, para poder trajalo e que baixara mellor, pois botábase a gaseosa. Porque a gaseosa de toda a vida axudou a tragar cousas que non... Cousas que fan úlcera, sabes? Esas cousas que non hai que nas traje, botarlle gaseosa e parece que van baixando. Para eso valeu a gaseosa sempre. Porque quen vai a un bar e pide unha gaseosa? Así porque sí, unha gaseosa, por disfrutar da gaseosa, ninguén. Bueno, xa me daré de resposta, RAE? Xa me contades a ver que tal. Ala, que vaya ben. Que boa falta fai.